Benvidos a Santiago Si. Non necesitaría ningunha excusa para traer o programa a Clara Pino e a Pablo Vidal, pero que, ademais, neste disco que van presentar hoxe, está a miña infancia, co cal eso xa fai que o motivo ou a conexión sentimental que eu teño con este disco sexa moi especial. Clara, Pablo, benvidos. Boa tarde. Boa tarde. Por que está a miña infancia aquí? Home, será que é a Ría de Lousa? É que é Cortegada. É que este Cortegada. Eso, Cortegada, efectivamente. Este Cortegada. Estos son os meus veráns. Claro, estes veráns. Claro, eu pasei todos os veráns nesta illa. O sea, en Carrilo típico, hoxe en día xa forma parte do Parque de Illas Atlánticas, sí. Pero antes o típico era coller a gamela, en canto acababas de comer, marchar, e os domingos xa marchabas todo o día. Ca tortilla, os filetes reboz. Claro, esta é a miña infancia. Entón, cando vin o disco por primeira vez, dubidei e digo, eu xuraría que isto era Cortegada. Claro, está sacada en Devamio. Non, esta non. Aí te pode explicar mellor, non é Bamio, Pablo. Eso é Carril. Isto é Carril. É onde remata Carril e empeza a subir hacia Rosa. Hai unha nave antigua que de unha conserveira, unha conserveira, o sea, é ali debaixo da conserveira. Claro, este oco queda agochado, aquí o vedes, agochado, claro, pola conserveira, por eso non... Efectivamente. Claro. Pois esta gamela que ves aquí? Sí. Eso non é unha gamela, Bueno, é un bote. É un bote, ese bote foi o primeiro bote, chamase Emeu. Emeu todo xunto. E non o sabíamos, É o primeiro bote... Sabedes de quen este bote? Sí, díolo ti. Agora, bueno, sei, coñezo a Rosina, que é a veterinaria, é do seu tío. Do meu padriño. Do teu padriño? Do meu padriño. Bueno, que cando nos enteramos da historia do bote nos parece maravilloso. É do meu padriño, e eu vou contar algo que non pensei na vida que iba a contar na televisión, que era que cando eu era moi pequeno, meu padriño subía ao meu barco, eu dicía barquito de vela no, porque me daba moito medo, porque os barcos de vela movíanse. Que é de vela? Sí, é un barco de vela, é un barco de vela. Vela latina que Este barco é do meu padriño, é o meu. Que pasa? É o meu? Que bonito. Que tiveron que bautizarlo en castelán. Sí. E cando nos enteramos que é o molde de todos os barcos demais barcos que regatearon durante tantos anos ali. De feito, temos fotos claro, interesounos tanto a historia. De Verino, que é o meu padriño. Pois sí, señor. Claro. Eso non o sabía eu, que este barco era o Emeu. Pois sí, esta é a miña infancia. A cuberta deste disco é a miña infancia. Que bonito. Así dá gusto comezar as entrevistas. Falemos do disco. Por que titulalo en inglés? A ver, vou a responder eu esta pregunta. Había dúas opcións? Había dúas opcións. Unha era Nowhere, sí. Porque hai un tema en inglés. Hai un tema, xusto, un tema. Somente. E outro era Mar Alcoholizado, que tamén é outro corte do CD. Sí. Ben, Nowhere fai referencia aos non lugares, os lugares de tránsito, como as autopistas, as estacións de servizo das autostradas, os aeroportos, esos sitios nos que parece que non pasa nada e que ocurren moitas cousas, que nos cruzamos moitas vidas. E é un pouco un alegato ao estrés no que estamos inmersos, xirando, e que nunca damos acougado, nunca damos parado a reflexionar e a interiorizar. Non, se a min gusta moito, non por nada, sino porque creo que é indiscutible a vosa aposta polo galego, non? Sí, non, eso é indiscutible. Pero poden convivir de repente algunhas palabras. Pero é curioso, mira, en Nowhere, que nos o pensamos Nowhere en ningún lugar, e tamén, logo, un día con un amigo, moi amigo, dixo, pero tamén, cuidado, now here. Now here, claro. É dicir, que ao final ten a doble lectura, non? Agora aquí ou en ningún lugar. Cando Clara me fala deste disco, tiña moito interese en que o escoitara, e me dicía, escoita, que é algo moi persoal. E eu tardei en escoitalo. Tardei en escoitalo, vou facer, sei que estamos nesta entrevista de absoluta sinceridade, chegou o sobre onde viña o disco, puxino ali ao lado, en plan, teño que escoitar o disco de Clara e Pablo, e pasou un día, pasou outro, claro, estas cousas pasan, e ata que un día me puxen a escoitalo, entón dime conta de que é algo moi diferente. Eu teño interese, claro, cando te decía escoita era porque... Pero chama a atención como se pode, que a pregunta un pouco de como se pode concebir este disco tan diferente e incluso entre sí,
e que funcione moi ben todo o disco. Está moito máis pensado e fiado do que parece, decir. Non, Está todo super atado. Nada é casualidade. Nada é casualidade, nin a capa, nin a contracapa, estas fotos tan bonitas que nos fixo Juan Luis Rúa, isto sí que é a praia de Bameo, é así. Sí, aquí está un dos cruceiros da famosos, ruta, sí. Hai 18 pistas, onde hai... Pero non son 18 cancións. Non son 18 cancións. Eso é o primeiro que sorprende. Efectivamente, son 9 cancións e 9 testiños en prosa poética ben sellados absolutamente coa canción que acompañan. Que pasa? Si é certo que as pusemos en pistas diferentes, pois un pouco para facilitar tamén o traballo a escoita, nas radios... De quen son esos textos? Porque hai un que si ven asinado de Stephen... Os que non están asinados son meus. Son teus todos, supoñíao. Sí, os que non están asinados son meus. Se explica así en pequeña, letra pequeñita ao final, pero tampouco quisemos aí firmar todo, porque non teña moito sentido. E como se fai un traballo a dous? Porque moitas, maioría son... música ou a letra de Clara ou a música túa ou incluso en común. En común as músicas, as letras son todas de Clara. Son todas de Clara. Pois nun principio iba a ser... eu realmente iba a ser o produtor do disco. Clara, a idea é de Clara e a base do disco para min creo que son os teus textos, non? Ti xa tes varios traballos, varios discos. Clara quería facer este conmigo porque xa tivemos un par de colaboracións. Ben, eu iba a ser o produtor. Pero ela como te explica? Que é o que me chama a atención. Pero como se explica este disco? É como explicar, quero ter un fillo, quero que sexa desta maneira, daquela, pero non sabes como van a ser os ollos. Todavía non había cancións compostas, pero si tiñas textos. Entón, como eu xa colaborara con Clara e sabía a súa forma de tocar, a voz tan especial que ten, a mí o que me acabou de convencer de implicarme con Clara foron a calidade dos textos, precisamente, porque comprobarás que son unha calidade, a meu xuicio, excepcional, non? Non, o disco é excepcional. Hai que dicir unha cousa para que a xente non o saiba. Outra das curiosidades que pode ter este disco é que sega ser unha rareza, sinto. A arpa sega ser unha rareza. Sí, bueno. Entón, como a arpa de Clara e a voz e o resto da música conxugan perfectamente en no que a min, despois fareivos a miña crítica musical de espectador, non, de ointe. Do ointe, claro. O sea, eu non son crítico musical, pero o que a mí me foi transmitindo o disco, como a arpa se moderniza. Claro, aí eu teño que decir que está moi ben, acabas de dar no clavo. É dicir, a arpa aquí é un instrumento diatónico, non é como un piano, que é un instrumento cromático, non? Entón eu aquí a labor que el produtor, neste caso, a ver, eu tamén quería aclarar unha cousa, non? É dicir, sí que iba a ser inicialmente un disco en solitario, pero de repente as músicas as composicións moitas se fixeron 50-50, outras, como ti ben di, son del. Entón, eu chego un momento que me sento con Pablo e lle digo, mira, Pablo, isto non ten sentido de que sexa un traballo en solitario. Incluso tedes unha letra de Mendiño. Sí, unha cantiga de Mendiño. A única letra que non é de Clara. Que non é de Clara. Sí, e entón... Hai que decir que o pobre de Pablo está a pasalo, está a sufrir o tempo que está no programa. Non é que sexa excesivamente tímido, pero que a voz dalle o que lle dá neste día. Non quero toser moi forte este día. Bueno, pois volvendo a eso que falabas, é dicir, dende o momento que hai unha introducción importante de armonías contemporáneas con influencias de jazz, de blues, pop incluso, non podemos negar. Houbo algo que a min pareceme un pop absolutamente noventero. Noventero refírome a aquel pop, bueno, que a mí me gustaba, por exemplo, como de Presuntos Implicados. Sí. Para min hai unha reminiscencia dese... Bueno, que eu son, claro, somos... Póker de Ases. Póker de Ases é un pop dos 90, para min é un pop, eu estaba escoitando... Que os vivimos. Que os vivimos, eu amigo, por exemplo, na movida viguesa. Pero traídos a hoxe en día, Sí, efectivamente. O sea, todo o que imos dicir non é que sexan reminiscencias do pasado, non, volvo a dicilo, son 9, porque son os poemas, 9 composicións,
que son moi variadas, van camiñando, pero van fluindo moi ben. Utiliza moitos xente nova hoxe en día de fluir, non? Pois é un disco que flúe moi ben, van pasando tema a tema con moita naturalidade. Un fío conductor que textual e musical. De feito, o primeiro tema chamase Nacín Soa, e o último Morte Lenta. Morte Lenta, sí. En medio de todo eso sucede un montón de cosas. Sería como unha trayectoria vital, non? Que non é para nada a historia de Clara. Non, moita xente me pregunta, caramba, hai algo de autobiográfico aquí? A ver, todo o mundo, todas e todos sempre imprimimos de nosas vivencias cousas, pero bueno, tamén está, o mellor pode ser tan autobiográfico como estar sentado un día en frente co Ortega en Carril, vendo esa fermosa posta de sol que ti sabes tamén, como a min, o preciosa que é, ou mediodía, disfrutando de tomar algo ali. Ou algo que che conte un amigo, tampouco que fales do teu amigo. Isto non sei como dicía, algún escritor ou algún guionista que dicía... É unha historia que ti vives en terceira persoa, dende a distancia. Ti pode ser todo autobiográfico, ti pode estar escribindo unha historia de ciencia ficción e ter cousas túas, lóxicamente, porque ti eres o escritor, pero ti a mellor nunca fuches ao espacio, nin loitaches contra aliens, o sea, de eso se trata. Empecemos a falar un pouquiño das cancións, non? O que dicía Pablo, comeza con Nacín Soa, non? Nacín Soa e acaba con Morte Lenta. Eu, escoitando o disco, tiño aquí unhas notas, cando vamos xa adiantamos un pouco, o Colo da Lúa. Sí. Puritito jazz. Sí. Aquí as influencias do señor Vidal. Falando do disco, é un disco de música galega. Hai un arpa, están os textos de Clara, está Clara, contrabaixo. Isto é música galega, con moitas influencias, non? É dicir, para facer música galega, penso que basta con que este feita en Galicia, non? Pode ser con máis ou menos tradición, que a ten. En este caso, neste tema... A min isto, perdón que che interrumpa, doeme un pouco que así como no mundo do cinema, non, fixéronse como marcas, non, a nivel galego, non, novo cinema galego, tal, a música sempre parece que quedou aí, non? Música galega, e a música galega é tan ampla, bueno, claro, porque hoxe en día, non sei, dende... Temos para exportar. Guadi galego, de vacas, vos, o sea, é todo tan diferente. É moi diferente. Eu, por exemplo, a día de hoxe sigo escoitando constantemente un disco, o dixen 20 veces, incluso hai pouco fixeron unha especie de test nun portal e cando me preguntaban música, Anubía, non sei se vos acordades de Anubía, que teñen un só disco, e para mí ese disco é unha auténtica maravilla, tamén dos 90, do 90 e pico, pero a música galega é tan ampla. Hai xente con moito talento. Eu penso que hai xente con moito talento e que temos un pouco de... Eu penso que estamos, todas e todos, estamos vivindo ese instante no que queremos que o noso se escoite fora tamén. É dicir, sair fora e amosar un pouco a música que se fai en Galicia. Que ocurre? Eu penso que hai tanta tradición musical en Galicia e tan boa que somos demasiados e demasiadas facendo cosas moi chulas e moi interesantes e pouco mercado. Pouco, non sei se diría pouco mercado, máis ben demasiado influenciados por entendes, por os medios de comunicación, polas invasivas. Tamén é unha cuestión de marketing, e imos ter que parar para continuar co programa, pero tamén é unha cuestión de marketing, porque eu sí que os penso ás veces, eu utilizo moito hoxe en día a plataforma de Spotify, non? E hai recomendacións, polo que ti escoitas, vanche... E entón, de repente, dinme conta que na miña playlist hai como 2 ou 3 temas en catalán, de pop catalán, porque está como de moda e é doado, e eu sempre me pregunto, e pasará ao revés? Chegará dese xeito tan natural como a mí me chegaron estes 3 temas cataláns que simplemente pola melodía, porque realmente teño que pararme se quero entender ben o que están a dicir, pero a melodía, o son, resultame como moi agradables e os metín no... Claro, e digo, pasará ao revés? Non penso que xa moito o problema. O problema é como nos... O sea, como nos sacan afora. Efectivamente, darnos a coñecer. A nosa vocación é sair. A razón de que haxe un tema en inglés é simplemente porque a Clara lle apeteceu. Non foi ninguna razón. Pero algo que pode facilitar o mellor que o disco se escoite fora e a vez
ese tema en inglés pode axudar a que se escoitan os demais temas que están en galego. Pero se ten un puntazo tamén en inglés, e teño que parar, pero vou contar antes o que ten o puntazo tema en inglés é que de repente cando ti pensas en... A min tiña un punto como moi de jazz, non? Tiña así como moi puro incluso. E sempre que pensas en jazz, pensas no... Como se chama isto? Contrabaixo. O contrabaixo grande non? Incluso unha batería, moito fume e tal. Pero un arpa nunca está polo medio no imaginario popular, non? E aquí o arpa está como super presente. Efectivamente. Sí, está super presente. Tamén as armonías están moi cuidadas e se mirou todo. Hai unha utilización da arpa moito máis, é dicir, non vou dicir moi pensada, para poder chegar a esas armonías que a arpa... Contrapunto, para poder chegar a esas armonías que a arpa como instrumento diatónico non chega. Entón, pois ás veces se prescindiu de facer florituras e de dar un tratamento á arpa, pois o mítico tratamento, non? E irse máis, por exemplo, un nowhere, que empezas pam, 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 algo tan sencillo, sinxelo como iso, non? Pois por que non? Pero é difícil chegar a esa condensación, Eu penso que é difícil... Arranxos. Que é difícil crear algo... Empezar a pensar... A deixar ocos. A deixar ocos, é dicir, que non estea todo saturado. Sempre hai que deixar ocos. Sempre hai que deixar ocos. Facemos un pequeno parón nesta conversa e a dicir unha cousa que para min é obviedade. Claro, é unha moderna, o que fai ca arpa. Isto é na vanguardia das vanguardias está o que fai esta muller ca arpa, porque cando escoitedes este Nowhere de Clara Pino e Pablo Vidal, ides descubrir, primeiro, que a música galega é moito máis ampla do que etiquetamos ás veces como música galega, e despois que a arpa é un instrumento que bueno, o sea, que pode estar en calquera tipo de música. Facemos un pequeno parón nesta conversa e continuamos a falar con eles. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español... Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Oxe, María ten moito conto. Xa estaba eu pensando a ver con que ibas a sair, Pero resumín perfectamente. Pois sí. Non é unha frase moi elaborada, pero unha realidade. Moito non pensaches, pero tes razón. Tes moito conto. Comezamos con moito conto logo. Mira, Edicións Embora acaba de publicar unha colección de mini clásicos, son 10 títulos, aquí tenemos algún deles, e son, pois mira, desde a Odisea, o Quixote, a Viaxe de Gulliver, a Illa do Tesouro, Romeo e Xulieta, o Mozo Rei Artur, Frankenstein, Tiranto Blanco, A Volta ao Mundo en 80 días e o Chepudo de Notre Dame. Trátase dunha colección para rapaces, xa ves, mira, depende, pero... A ver, se yo vas a ler, pois desde os 4 anos en diante, diríache. Se o van a ler eles, pois xa depende, 5, 7, depende un pouco do... A verdade é que son as edicións ben bonitas e eu particularmente estou namorado das ilustracións que fixo Sebastián Serra para o Quixote. Porque cada un si é certo que hai algúns que están adaptados polo mismo autor, pero as ilustracións son prácticamente todas de distintos ilustradores. Saíron os 10 ao mesmo tempo? Sí, saíron os 10 xuntos. Sí. Eu trouxen aquí por non vir cos 10, non? O Mozo Rei Artur, a Viaxe de Gulliver, A Volta ao Mundo e Don Quixote. 10 a bastante menos de 10 euros, O sea, están... Non me acordaba. Sí, estaba mirando. Co cal, se pode facer unha colección ben bonita aos nenos e que achegalos aos clásicos. A mí o que parece máis interesante, por exemplo, é achegalos a temas como a Odisea ou a Frankenstein, por exemplo, que está... Sí, que quizás son menos coñecidos para público tan pequeno. Xusto. Romeo e Xulieta. Porque tamén son máis difíciles de adaptar, imagino, para nenos tan pequenos. Debiches de traer Romeo e Xulieta. Pois non cadrou, si que traicho para o próximo día. Claro, para ver como remata. Si remata ou si remata como original ou... A ver, son adaptacións, pero a historia é a que, quero dicir, non a cambian, non? Na cama. Paran un pouco, digamos que os suavizan un pouco, pero... Acordaste do de Solo en casa? Cando botaba o hacerse igual, pois xa vexo os nenos cando lle conten que la palman... Poño que un pouco suavizado. Claro. Bueno, pois eso, que embora saca de decir, claro, que no caso Romeo e Xulieta... Bueno, pero mira, despois de todo o que fixo Disney,
que non había nais na historia dos efectivamente, debuxos. eran todos Orfos. Orfos, a verdade que sí. Orfos sen nai tamén xa están acostumados. Pois embora saca esta colección de 10 clásicos adaptados aos máis pequenos, dun xeito moi asequible para eles, e o bo é que, ainda que en algunhas adaptacións si repiten, pero, bueno, soen ir mudando os adaptadores e os ilustradores de cada un dos contos. A min, especialmente, os debuxos de Sebastián Serra deste Quixote parecenme unha auténtica maravilla. Teñen así un punto vintage ben bonitos. Periplo Atlántico. Este tamén é un libro ben... Os tres son ben curiosos. Sí, hoxe sí. Eu este en concreto, mira, fíxate, Periplo Atlántico, unha versión moi libre de O Negriño Panchito, de Castelao. O Negriño Panchito é un dos contos curtos que aparecen en Cousas, no libro de Cousas. E os autores, Enrique Mauricio e Carlos Taboada, que pertencen a Lela Edicións, que só leva 2 títulos, e o que fan, eles poñen unha versión moi libre é porque... Pregunto, aí estou preguntando cousas, levan 2 títulos. Sí. E os 2 referentes a Castelao? No. Ah, vale, polo de Lela, non sei... No, outro non ten nada que ver. A ver, o conto original de Castelao, O Negro Panchito, era que un home emigrante volvía á súa terra, chegaba de América, e trouxo con el pois un cubano negriño. Igual que podía traer un souvenir, pois el trouxo a ese rapaz pois dese xeito, non? Que bonito. E pon que el aquí, pois que se... Bueno, criouse aquí, e cando morreu o home rico, quixo volver á súa terra, pero chegou con que aquela xa non era a súa terra. E veu de volta. Pero isto tampouco. Claro, pero para el si era esta, entonces veu de volta. Ese resumindo de cousas. Aquí, o Panchito, para empezar, xa é un pingüín. E entón o que fai... Pero moi ben relacionado, non? Sí, é que o pingüín aparece nunha cesta deriva pola ría de Pontevedra. Entón, crías aquí, pero tamén chega un momento, é dicir, crías aquí... Crías aquí? Vale, sí. Gaita, toca gaita, vai a festas, gustalle, críase aquí. Sí. Entón decide ir a coñecer a súa terra, e ali era o que ti decía, relacionase pois con xente como, a ver, onde chegamos aquí... O propio Castelao, Vinicius, pero antes, non? Sí, efectivamente, pasa por Brasil e coñece a Vinicius. Pasa pola Habana e coñece a Raúl Capablanca, que foi un campeón mundial de xadrez alá polo 1920. Logo coñece en Montevideo a Obdulio Varela, que foi tamén un futbolista moi coñecido uruguayo, ou a poetisa Juana de Ibárbolo, que tamén foi... A Maruja Mayo. Quero dicir, realmente, sí, é a versión moi libre. Moi libre. Moi libre, porque... Pero volvemos ao mesmo. Sí, é mesmo. certo, volve a Galicia. A cuestión é que este libro a maiores trae atrás información e actividades pois alrededor tanto da figura de Castelao, trae o texto original do Negro Panchito, así que... A verdade é que, ben curioso, e vamos ao mesmo, outro xeito de achegarlle, por exemplo, a figura de Castelao aos máis pequenos. Periplo Atlántico, unha versión moi libre de O Negriño Panchito de Castelao por Enrique Mauricio e Carlos Taboada. Isto tamén é outra historia ben curiosa. Isto quizás non sexa para nenos pequenos. Non, é para nenos, pero non tan pequenos. Ti date conta que é un libro en banda deseñada que ten 84 páxinas, así que moi pequeno xa non pode ser. Titúlase Curuxa, a voz de Azazel, e o dibuixante é Fon. A ti chamache a atención porque poñía que estaba publicado por O Garaxe Hermético. Entonces preguntabas que era. Bueno, pois O Garaxe Hermético é unha escola profesional de banda deseñada e ilustración que Kiko da Silva abriu en Pontevedra. E este foi o premio de fin de curso do curso do 2015. Foi alumno do primeiro da primeira promoción desa escola. E este é o primeiro libro que publica, digamos, non? Pois neste caso, todo xira alrededor pois dunha bruxa boa e dunha bruxa mala, digamos. Unha bruxa boa que se queda sin voz, porque a voz de Azazel é a voz máis bela que hai e é a que axuda a ter os mellores conxuros. Os mellores conxuros, es conxuros sempre saen. Entón, é o típico, a bruxa mala sempre quere roubar esas cousas para o maior poder, non? Rouba unha chea de voces. Que ten que ir probando tamén.
E entón, Curuxa, que é un aprendiz de meiga... É a que queda muda e é a que ten que intentar recuperar todas esas voces. Pois Fon debuta no álbum ilustrado con este Curuxa, a voz de Azazel, perdón, que foi o primeiro premio fin de curso do ano, bueno, foi o premio fin de curso do ano 2005, que foi o primeiro do Garaxe Hermético, Escola Profesional de Banda Deseñada e Ilustración. E tamén tiñamos hoxe Periplo Atlántico, que é unha versión moi libre do Negriño Panchito de Castelao, da man de Enrique Mauricio e Carlos Taboada, e esta outra colección, ou esta colección de 10 contos, xa sei que aquí hai 4, pero realmente son 10, que saca en Bora, sacounos todos ao mesmo tempo, e que van dende a Odisea, Gulliver, a Illa do Tesouro, Frankenstein, Tirante o Branco, A Volta ao Mundo en 80 días, o Chepudo de Notre Dame, e que son as adaptacións para os máis cativos, para que se acheguen os grandes clásicos, mini clásicos. Moi ben, Gustou o teu conto? Sí, o teu conto. Para a semana logo traeremos algo máis serio, entón. Non, é serio, é serio. E ti gusta che contar contos? Eu prefiro que mos conten. Sí, pois non chega outro remedio ahora. Pero sendo nai, eu prefiro que mos conten. O do conto aquí en Galicia é como moi expandido, porque conto, pode ser que che conten un conto ou contar, hai esa... Sí. Bueno, pois que nos conten moitos contos e que nos conten vos contos. Ata a vindeira semana. Mi libro va de un tesoro escondido, un tesoro oculto para que los franceses no lo puedan coger, y los propios franceses, los aristócratas que han escondido ese tesoro, la gente del pueblo, todo el mundo intenta dar con ese tesoro y quitárselo uno a otro, y entonces va a estar preñada todo de aventura, de suspense, de momentos, una montaña rusa arriba, abajo, y no vas a poder despegarte en ningún momento de la novela. Yo no quiero que ninguno de mis lectores necesite un diccionario para leer mi novela. Yo lo que quiero es que la trama fluya, que a ti te llegue sin ningún tipo de problema, que tú tengas claro todo lo que está ocurriendo, que no sea farragoso a la hora de tener que comprender cada una de las frases que yo pongo. Y eso es como el hilo, que después del hilo te hace un jersey, después del jersey te hace un abrigo, ¿no? Y todos estos pasos para que sea sencillo de leer El Tesoro del Alcázar consiguen que al final crees una novela que es sencilla de entender, fácil de llevar toda la trama, incluso teniendo tantos personajes como tiene, te sea súper sencillo de identificarlos a todos y ubicarlos en cada momento, en cada sitio. Y sí es cierto que cuando terminas de escribirla, tú mismo dices, bueno, lo he hecho sencillo, ¿no? Y creo que es el objetivo que yo siempre me marco, ¿no? Que cualquier persona pueda leerla, que no se vuelva loco diciendo, Dios mío, es que he llevado 3 páginas y no sé ni lo que me ha contado, ¿no? Sino todo lo contrario. Y es cierto, no es sencillo, el escribir sencillo, valga la redundancia, no es fácil. El inicio de la novela es un hecho real. Los aristócratas sevillanos decidieron ocultar bienes ante la resistencia que iba a tener la ciudad a la llegada de los franceses, ¿no? Después esto no ocurrió, ¿no? A partir de ese hecho, que me pareció fascinante, ¿no? Como la gente con dinero siempre intenta salvaguardar sus bienes, ¿no? Creo yo una trama de ficción, ¿no? El Tesoro del Alcázar, por supuesto, no existió, y toda esta trama tampoco. Pero al mismo tiempo tiene gran parte de verdad, porque interactúan personajes ficticios con personajes de verdad, ¿no? Con Pepe Botella, con el Mariscal Soult, que ellos sí estuvieron en Sevilla, hicieron cosas en Sevilla. Entonces tú no puedes desviarte de esa realidad, ¿no? ¿Cuál es la magia? La magia es cuando el lector ya no sabe quién es verdad, quién ha existido de verdad y quién ha existido de mentira, ¿no? Digamos que en la teoría narrativa, hacer capítulos cortos conlleva el agilizar mucho la trama y que el lector se quede como antiguamente veíamos las series de televisión que decía, continuará la semana que viene, y se ha quedado el protagonista agarrado a la rama de un árbol, ¿no? Y dice, ¿qué va a pasar? ¿Qué va a pasar? Esa es la teoría. Después hacerlo no es tan sencillo, ¿no? Pero sí es cierto que es lo que yo intento llevar a cabo, que sean capítulos cortos, que atrapen al lector y que al mismo tiempo hagan ese efecto de decir un capítulo más, ¿no? Yo creo que la novela histórica está girando, ¿no? Hacia un género más thriller histórico, ¿no? La aventura, ¿no? Yo creo que al lector le gusta la aventura, le gusta
más que ceñirnos a una época, a un momento, a una causalidad histórica, a la gente le gusta la aventura, al lector le gusta pasarlo bien leyendo, ¿no? Y yo creo que vuelven los Tres Mosqueteros, vuelve la aventura a la novela histórica, ¿no? No perdamos el norte de que estamos leyendo una novela. Novela histórica, muy bien, ¿vale? Pues novela histórica porque está ambientada en una época histórica. Pero es novela, es ficción. Y la ficción conlleva emociones fuertes, ¿no? Vamos a dejarnos de truños, ¿no? Es que yo quiero un truño, me compro un ensayo, me compro otro tipo de libros, ¿no? Cuando me compro novela, quiero disfrutar con lo que estoy leyendo, ¿no? Y yo creo que en El Tesoro del Alcázar el objetivo primordial del autor es que disfrutes, ¿no? Mi gran obsesión es que cuando termines de leer la novela digas, leche, he pasado un día o 2 días o 3 días o 4 días fantásticos, ¿no? Leyendo esto y disfrutando de un buen rato de lectura, ¿no? Yo creo que ese es el objetivo que debe de buscarse. Hoxe no programa estamos a falar con Clara Pino e Pablo Vidal, que están a presentar este fermosísimo disco por fora, porque isto é carril, e por dentro, porque é unha auténtica xoia, que se chama Nowhere. Seguimos analizando un pouquiño o disco, diferentes cancións. Pasamos o que ia ser o título do disco, ese Mar alcoholizado. É unha chica mala. No, mira. Sí, esto escoítalo e ves, mesiñas, candís pequenos, homes fumando con gorros e de repente abres así un pouco a cortina, apareces ti así cun vestido todo ceñido e é Jessica Rabbit. Ai, que bom. Mira, eu antes de que saíra o disco do forno, fixemos unha actuación en Vigo, no 4, para ver un pouco como respiraban os temas e tal, non? E un dos temas que tocamos no Café de 4 a 4 foi ese Mar alcoholizado. E estaba a miña nai, dentro do público. E eu, antes de comenzar, dixen, ai Dios, a ver que ves a miña nai aquí deste tema, me pensa que a súa filla é unha perdiza de nuestro señor. E cando rematou o concerto, foi unha asunta dela, que mami, que tal, que che parece o concerto? Ai, encantoume. E Mar alcoholizado chifloume. E dixen, bueno, E que é moi bonita, ten así como unha cadencia todo o tempo, E canta, ese único tema no que é o único tema no que toca hai arpa. No que non hai, claro. Eu preciso tamén, É un blues. É un blues, sí. Ten unha cadencia bluesera. Deixeme dicir unha cousa. Modernos e modernas. Escoitade unha cousa. Se estades tan agora pro jazz, non? A raíz de La La Land, que eu recoñezo que a banda sonora pareceume magnífica, non me vou meter noutros contidos, pero que é o mesmo jazz que hai aquí dentro, O sea, e este está feito aquí non Los Ángeles. Tamén hai que apostar polo noso. Claro, é que agora está todo o mundo como moi pro jazz, non? Sí. A raíz da peli esta de La La Land. Pois que o jazz é moito máis amplo para recoñecelo. Sí. Sí. Pois é un temazo, o de Mar alcoholizado. E despois o que falábamos, Póker de Ases. Póker de Ases, bueno, eu penso que aí ti me estás chamando moderna. Eu penso que, claro, a ver, vivimos nunha época moi dourada da música. A década dos 80 en Vigo, por exemplo, foron maravillosos, tanto do que ali surdiu golpes bajos, siniestros, resentidos, como todo o que se aerolíneas e todo o que viña de fora. Sí. Do Estado español. E logo todo o que vivimos, The Cure, The Smiths, Joy Division, entón, eu non podo negar, sou filla desa xeración. Entón, eso imprímese moito nas músicas. Tamén quería decir, que se nos vai esquecer, que, bueno, que o disco tamén, esta sonoridade tan peculiar que ten, é porque contamos con colaboracións maravillosas como Sabela da Cal o acordeón, Mila García o violonchelo, Rollado a percusión, Rafa Otero coa guitarra, decir, está a arpa e o contrabaixo como elementos máis de fío conductores, sólidos, dentro do traballo musical, pero logo tamén hai ese enriquecemento, por eso eu falaba un pouco antes dos ocos, non? Efectivamente. Procuramos deixar ocos porque tiñamos en mente que queríamos esas colaboracións. E o disco ten esa línea conductora ascendente, os primeiros temas, a colaboradora Mila García Cochelo, son os temas. O disco empeza dende moi abaixo realmente e acaba bastante arriba, non?
pero é intencionado. Sí, quizás nótese a moi partir intencionado. de Pócar de Ases que un pouco Sí. como si che collen e Pero van... absolutamente buscado, entón se empeza co chelo de unha forma moi intimista, a partir do quinto tema, pois o que pasa que non incorporamos vea, o acordeón de Isabela Dacal no blues, que esa lle dá un toque un poquinho máis de bar, máis festeiro, non? Dende o principio roico as percusións, pero percusións, teño que dicilo, moi sutiles todas. De feito, non se utiliza bombo, son percusións, o mismo set de percusións que utilizaría co grupo folk. Pero isto é un pouco a túa labor, non, Pablo? Iso é a produción, non? Sí. Que sempre acaban, ou non entendemos, a xente do común non entendemos cal é a labor dun produtor musical. Pois justamente que está explicando. Claro, conseguir que todo sone como ten que sonar, e bueno, e pensar. E que un mal produtor pode che estropear un disco. Sí, efectivamente. Por suposto que sí. Estaba a pensar que non é a primeira vez que ti tes este contacto letras-música, porque ti, para unha novela de Manolo Portas, noutra agrupación que tiñas, vos fixérades un disco que ia co libro e que era como a banda sonora dese libro. Efectivamente. Eu, a verdade é que... Naceu a partir de aí ese amor letras-música ou xa Non, eu tiñas... sempre tive a tema cando compoño, e Pablo sabe, eu sempre fago primeiro as letras, sempre. E o tema da escrita é algo que, bueno, eu estudiei filoloxía tamén, entón é algo que sempre le veía un pouco nas veas, pero nunca me atrevín a amosar o meu universo literario, non? É dicir, sin as letras de cancións, pero era un proxecto que tiña moi en mente, é dicir, o de vencellar música e literatura era como unha asignatura pendente. E cando, si ti comezas escribindo as letras, non? Antes de poñerlle a música, como decides o que é unha letra e o que non é musicable? Por que estes anacos, non? De estas pequenas pezas que recitas non levan música? Porque casi é narrativa, ainda que non o pareza. É dicir, é unha prosa poética, pero es como... Son breves historias, son breves pinceladas cotidianas, porque moitas veces non... Excepto a primeira, quizás, non? As palabras que están dedicadas a lanzada e tal, non? Das ondas, das 9 ondas, que son 9 temas, 9 ondas, tal. Efectivamente, tamén... Excepto esa que sí podría ser musicable, pero non. Eu fago moita diferencia entre o que escribo para ser musicado e o que non. Por que? Porque logo pasamos polo filtro. Eso tamén hai que decirlo. Fago unha letra, buscamos a melodía, buscamos esas armonías, e hai palabras que se nos caen, que non nos encaixan ou que incluso temos que cambiar, e esa é unha labor de dous. Inclusive, para que se entenda ben a letra, en ocasións convén, hai que economizar. Hai que depurala. Hai que depurala, intentar decir o máximo co mínimo posible. Claro. Consuncións, o mellor, os adxetivos que son non redundantes, que a ti te parecen o mellor importantes, pero que logo te decatas que a consunción musical, non, que hai algo que non funciona. O meu talento literario consiste precisamente en utilizar unha... En limar. Quita esa palabra e discutimos a veces. Non, esa non a vou quitar. Como vou quitar esa palabra? Tens que quitala, tía. Dicía Pablo, e claro, cando escoitas o disco é algo como moi obvio que o disco vai medrando, non? E ti fas que me sinta especial, quizás é un dos puntos álxidos, porque isto ten casi como un ritmillo latino, ten son, non? Non sei se son cubano, pero ten... Sí, e aparte en ese tema hai un dúo, pero buscadísimo. Eu non son moi amigo de que nas grabacións o cantante se faga dúos a sí mismo, é unha cuestión tímbrica, aunque a veces queda moi ben. Sin embargo, é un tema que está de principio a fin, é un dúo constante de Clara consigo mesma. Consigo mesma, un pouco esquizofrénico, non? Sí, é dicir tamén que este tema foi o primeiro que eu me sento con Pablo e digo, mira, teño esta letra, casi non variou moito, teño esta letra, teño isto e tal, que te parece? Dimos en moitas voltas, foi... Curiosamente, o primeiro, Nacín Soa, é dicir, foi dos últimos que compusemos e que nos deu menos traballo, tiñamos moi claro. Eu fixen esa letra, Pablo fixo esa música e enseguida, destas cousas que resolves. Que comezou todo con Tifas que me sinta especial. E foi o tema que máis chollo nos deu, porque lle dimos voltas. E sobre todo aí enroqueime moito con ese tema. Sí, enroqueime moito. Porque isto leva arpa. Claro. Isto leva arpa. Ten un punto, son así, tal...
e música galega, entón a mezcla é... Claro, claro. Como son que ten, sí. Claro. ten moitos contratempos, no? Que quizáis é algo que os arpistas non, bueno, non está dentro do máis utilizado, no? Do vosso registro. Bueno, sí está, o que pasa é que facer contratempos e cantar de vez, ás veces, bueno, complexo. sí. Claro. Pero bueno, é un recoime con ese tema. A teoría temola toda, porque xa falamos do disco de, como se di, de cabo a rabo. De cabo a rabo. Un disco moi especial. Ahora o que vos queda é escoitalo. Onde? Iso é importante. Pois mira, a primeira cita que temos é... O día 3, O día 3 en Lalín. E logo, a medida de aí, xa iremos anunciando. E para hacerse con él? Bueno, Pues, tedes Facebook. Sí, sí. Tedes Facebook de Temos página de Nowhere e... ten página de sí, Nowhere, sí. vale. E onde os pode atopar o disco? Si Pois alguén mira, Aquí en Santiago. En Santiago podes atopar en Trisquel, en casi todas as provincias. En Podes realidad, en atopar, Coruña vale. podes Podes atopar atopar, e... Página web, mirades na página web, que para eso sois todos modernos e modernas. Claro, somos todos. Temos un videoclip moi chulo Que está en de San YouTube. Simón, que fixo Deri Sánchez, un Sí. artista compostelá, multifacético. Hoxe, precisamente, Hoxe, acabamos vamos de de colgar colgar outro videoclip, o segundo. o segundo videoclip, de Nowhere, o tema que dá nome ao disco. O disco é un discazo. Moitas gracias. Moitas É ben gracias. bonito. Ben O disco, bonito. mira, eu vou ser moi honesta, porque o disco é honesto, e eu tamén me gusta ser honesta nas entrevistas. É dicir, non pode ser Carlos máis honesto. Cando o estábamos facendo, de feito, foi casi como un parto. E tamén che digo que sabíamos dende o principio que esa honestidade nosa iba a provocar que fose un disco arriscado, pero non importou. Pero vivir é arriscado. Vivir é arriscado. Pero eu non diría que é arriscado, eu diría que é sorpresivo. Bueno, se chamalle como queiras. É porque vas escoitando vaste quedando, vas camiñando, vas, non sei se da man de Pablo Sou, da man de Pablo e Clara, vas subindo, ¿no? Vas subindo, e ao final é curioso que cunha canción cun título tan triste que se chama Morte Lenta. Pero bueno, é que non é unha canción triste, é No, unha canción que non, para nada. reivindicativa, reivindicativa. Vou vos contar o que vou facer. Sí. Vou vos contar o que vou facer. Non sei moi ben como vou facelo, teño que darlle voltas a como facelo. O CD vou no sacar, e vou no escoitar, pero isto de algún xeito vou no ter enmarcado na miña casa. Así o disco, de algún xeito, porque para mí, o que pasa é que está dedicatoria a vos adentro, entón teño que buscar o xeito. No, pero eso agora falamos e te decimos como vamos a facelo. Porque é moi especial. Claro. O sea, a nivel persoal... A mí acabas de deixarme pegada a cadeira, co que acabas de dicir, Sí, ao final, que se atope a illa da miña infancia e aquí E o bote do do meu padriño, que eu non me din conta cando abrín o disco, o sea... Claro, non, porque non parece en ningún momento meu, nos decatamos en outro día. Incluso dudidei un pouco porque é unha illa no fondo, a mí parecíame Cortegada, encantou bien, pero... Oye, gracias polo disco e gracias por recoller na vosa cuberta do disco a miña infancia. Paga moito a pena, Moitísimas gracias. Moitísimas gracias, Carlos. Que non o digo porque esteñeles diante, pero que paga moita pena, tanto Clara como Pablo, e todo o que fixeron e recollen neste maravilloso traballo. 18 cortes, pero son 9 cancións. O resto son uns textos recitados por Clara que fan que o disco sexa moi especial. Nowhere, Clara Pino e Pablo Vidal. Aquí dentro hai jazz, hai blues, hai son cubano, hai pop noventeiro, hai de todo, pero ten todo un sentido, que é o que fai de Nowhere un traballo moi especial. Marchamos, estamos en Santiago, sí, segan a desfrutar da programación de Correo Televisión e sexan moi felices.